Pasamos a primeiro punto da orde do día, con a súa parte resolutoria. Aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. Empezamos coa 18 de xulio de 2016. Hai 3 actas sin aprobar. Observacións a esta acta. Votos a favor da aprobación desta acta. Aprobación se procede da acta, do borrador da acta do 18 de 8 de 2016. Observacións. Votación a esta acta. Votos a favor. Acta. Borrador da acta do 29 de 8 de 16. Aprobación se procede. Votos. Observacións a procede desta acta. Votos a favor. O segundo punto da orde do día, expediente de modificación de créditos número 27/206. Transferencia de créditos de distintos establecimientos. Sí. Ben, teño a proposta de que aquí teña a documentación que supoño que debería, que vou a resumir. Ante a existencia do seguinte gastos, que son de 1.350, que non poden ser demorados ate o servicio seguinte, por aportación municipal para o proxecto denominado Mellora na fosa séptica de Escali, subvención concedida pola vicepresidente do Consello da Presidencia de Administracións Públicas e Xusticia da Xunta de Galicia. De acordo co disposto na orde da convocatoria de 14 de xuño de 2016, pola que se establecen as bases reguladoras e a convocatoria de subvencións en réxime de concorrencia non competitiva dentro do plan específico extraordinario de investimentos destinado a mellora de infraestructuras e equipamentos nos concellos. No Ordenanza 120 do 27 de xuño. A aceptación desta subvención inclúe o compromiso de execución completa do proxecto que fundamentou a resolución de concesión, que ten un orzamento total de 35.000 euros, IVA incluído. O importe do IVA ascende a 7.350 euros. Ben, esta é unha obra que durante o anterior inverno caeu un muro que sostén a depuradora na Escavia a parte do río, que está a mal tempo alevou, e presentamos este proxecto urxente e se nos foi concedido. Ao principio non estaba incluído no presuposto, entón hai outra partida na que está distinta de gasto, na que está esa posibilidade de trasladar e se fixo, por eso se trae aquí este expediente, non? O informe de intervención, que teñen tamén aí, conclúe que a presente modificación orzamentaria non afecta nin a estabilidade orzamentaria, nin a regla de gasto, nin ao límite de débeda. Observacións, comentarios? A ver, no orzamento están os 750, simplemente trasladamos dunha área de gasto a outra área de gasto, para poder facer a aportación que corresponde á subvención para reformar esta depuradora. Votos entonces a favor. Sí. Non hai buscar aquí. Sí, pero como vi que estaba. Perdón, é que non pensei que estaba era unha unanimidade. Votos en contra, abstención. Ben, entón pensei que era unanimidade para facer a depuradora, aportar esa cantidade dunha área de gasto a outra para facer a depuradora das Escalias, non sei non podía outra. Terceiro punto da orde do día, expediente de modificación 18/206. Ben, esta é unha factura correspondiente á balanda de protección no campo de fútbol da Silva e tamén é o mesmo de outras áreas de gasto na cual neste momento todavía se pode transferir. Transferimos o importe de 6.897,00, sí, de unha área de gasto a outra área de gasto. O informe de intervención conclúe que a presente modificación non afecta nin a estabilidade orzamentaria, nin a regla de gasto, nin ao límite de débeda en relación aos créditos iniciais do orzamento definitivo de 2016. Observacións con este comentario e esta modificación. Votos a favor. Votos en contra e abstencións.
cuarto punto é dar conta das resolucións da alcaldía. Teñen vostedes todos os decretos na comisión de ano, non? E o quinto punto da orde do día é mocións de urxencia, unha moción de urxencia. E o sexto punto son rogos e preguntas. Eu quixera facer, antes de iniciar isto, un rogo. E o rogo é, neste concello, sempre vamos traballando, incluso entre todos votamos, crear unha mesa, facer actividades, facer un plan de igualdade e unha comisión para a educación non sexista. Entón, eu pediría, para non personalizar, pediría a todos os miembros desta corporación que se absteñan, por favor, de dar un mal exemplo e de facer comentarios, non sei como definirlos, definiríamos como retrógrados e machistas, que me quedaron chegando estes días, creo que teño 30 mensajes nos que se me manda un pantallazo de un comentario dun membro desta corporación, que non vou agora repetir, pero que describe as mulleres como algo que se pode comprar, algo que se pode usar, e algo que se pode, pois, por decir de unha maneira suave, inseminar. Entonces, eu pido, por favor, que para que non sentir que o exame siga estando no lugar onde está, e que non se fagan comentarios deste tipo que nos agreden a toda a población, porque creo que todos somos mulleres, pero especialmente as mulleres. A partir de agora, poden intervenir. Tema de decretos. Con relación, temos aquí dos decretos, o 394 e o 395. Pero, bueno, chamamos a atención por a seguinte razón é a contratación de dous socorristas, non? Un por parte da Xunta e outro por parte da Diputación. Non entendemos como este decreto xa non entraron no anterior pleno, porque estamos falando do 6 de xullo, non? Entón, nós tuvemos pleno a mediados de xullo. E outra, gostaríame que, por menos, que se guardaran as formas a hora dos decretos, porque hai aquí un baile de xente. Vamos a ver, efectuamos un proceso selectivo, non temos constancia de ningún proceso selectivo, e no 395, no decreto 395, aparece na contratación do socorrista da Diputación, aparece que o nombre de dos Vieites é María, e despois, como sustituto, aparece Jesús Parda Blanco. Entón, resulta de que no 394, o sea, en teoría o anterior, pero todo se decide na fecha, pois o proceso selectivo xa contrata a Jesús Parda Blanco por 2 meses por o medio da Xunta. Por menos, a ver se facemos concordar unhas fechas e os procesos selectivos. Que fecha ten o decreto onde se nomea ao tribunal? Teñen os dous ao mesmo fecha. Claro. Vamos a ver. Que contesto a finalmente? En primeiro lugar, pero sí me gustaría xa puntualizar, todo isto é un proceso selectivo que é reiterativo cada ano, porque todos os anos hai esas mesmas subvencións, esas mesmas convocatorias ao mesmo tempo, e a veces demasiado tarde para nós. Porque resolven tarde outras administracións, vale? Sobre todo unha delas, sempre, non é agora, sempre. Entón, se procede a contratar para a apertura da piscina, sempre no verán, e son as mesmas convocatorias. E como vostedes saben, moitos concellos quedou deserta esa convocatoria por non haber socorristas suficientes. Presentaron solamente 2 persoas, o cal o proceso de selección foi rápido, porque solamente hubo que facer a prova 2 persoas, e inmediatamente tan pronto rematou se contratou para que se incorporase. Ese é o tema. E é sempre, non hai que sepa que son repetitivas, todos os anos, a mesma, están publicadas no GOV, publicadas no GOV, sempre igual. Non sei, a contratación saleu aquí ahora no expediente de modificación de C8 un gasto máis no campo de fútbol, non? Entonces, aparte disso, no decreto 404 temos outro gasto a maiores que tamén paga a Xunta de Galicia, 30.697 euros, como un muro, non? Claro, continuación. O sea que isto vai resultar que o campo de fútbol
decorrido ese o Santiago Bernabéu, porque estamos seguido de obras e seguido con inversións, parece ser que ao punto de nunca acabar, cando se nos decía que se iba a gastar en cantidad, ahora vemos sobrepasados en bastante no que se falou e seguimos gastando carto público, claro. Ben, tamén quero contestarle agora mesmo. Vamos a ver. Perdón. Tamén me gustaría de que bueno, así como falamos de comentarios, Non, non falo de comentarios. no, pero digo eu Fixo no nome de todos ese non o da hora, non o robo que fixo ustedes, senón a nós estamos chegando comentarios de conforme que nos oponemos á construcción do campo de fútbol, que se faga o campo de fútbol e que todo eso. Bueno, vamos a ver se somos un pouquinho máis serios. Nós opoñémonos e puxamos desde o principio ao traslado de que en principio iba a ser a ubicación do campo de fútbol, vale? Entón, a partir de aí, todo o que ven, nós non estamos de acordo con eso, pero non porque estemos en contra nin do club de fútbol, nin dos vecinos de Cruído, nin nada, vale? Entón, eu tamén, ese robo, tamén me gustaría facelo. Vale, perfectamente. Vale. Eu non sei a que se refire porque fai este robo aquí, porque ese robo aquí non corresponde. Non corresponde, non estamos falando do diálogo campo de fútbol, non, estamos falando do campo de fútbol, diálogo non. estamos Con falando respecto ao campo de das fútbol, inversións. digo, e repito, e ustedes entendín perfectamente, e creo que todos os que estamos aquí entendemos perfectamente. Vale. Vamos a formalizar. Cando hai un comentario que se refira a algo que foi dentro desta corporación, eu respondo, ese comentario non saiu daqui, non ten nada que ver, e os comentarios non o vou a comentar, por suposto eu, nin dar outro comentario, porque aquí non vimos a, cotillar. Digo, é un comentario que vamos a... Un comentario que saliu da corporación, de membros da corporación. No, pero non saiu de ningún membro da corporación. Xa sabe usted. Entón, dos que forman parte do grupo de goberno, non. O grupo de goberno nunca comentou eso, pero vamos ahora a responder. Vamos a ver. Temos que poñernos de acordo e intentar seguir unha línea coherente. O traslado do campo de fútbol dende a zona onde estaba a esta era porque se quería un campo que se podía xogar as medidas reglamentarias dun campo que reunía esas características. O outro campo se requería, non daba por circunstancias que sabemos que non daba as medidas e o sabe todo o mundo. Vale? Ben. Despois, está cerca de unha cartera de Diputación de que hai que cargar unhas distancias. O muro, teríamos o mesmo problema, porque ahora mesmo nese campo tamén existe un problema co muro que é da parte de arriba da carretera. Que sería máis difícil de aclarar porque non corresponde ao concello. Por lo que estamos vendo aos anos que vamos esperando por esa carretera, sería bastante máis difícil. Entón, con respecto ás inversións nese campo de fútbol, a nós nos gustaría, como Concello de Lousame, poder facer e deixar listo ese campo, todo nun principio. Primeira subvención, céspede artificial. Segundo, o muro da lá e as gradas. Vamos a facer, fixemos agora ese muro. Pretendemos facer, para que se haga usted despois para as seguintes críticas, as seguintes obras, hai que facer os vestiarios, hai que facer os baños, vai seguir outro gasto, vai haber outro gasto. Vamos a intentar aproveitar este muro que vamos a facer para na parte superior, como está a un nivel máis ou menos 70 centímetros máis baixo que os 100 metros do edificio de arriba, aproveitar ese desnivel e construir un banquillo arriba, que serán unhas gradas aí, a barandilla de protección de ese muro reglamentaria, e retirar o portal vello que pertenece ao que era o antigo acceso dende o colexio, e acentar eso o máis posible, facer o acceso para menos válido tamén por esa zona e ganarlle para que poda entrar un vehículo tamén abertando a das planadas. Entón, todo eso nos gustaría, como outros concellos, facelo unha vez. Nós temos que ir facendo cada ano con un esforzo, na medida do posible, para ter un campo igual que temos un outro campo con as mesmas características. Vale? Na medida do posible. É iso. Entón, vamos a ir pouco a pouco, según vayamos podendo facer. Vale? Por suposto que desde aquí, igual que vostede di, non é que non estexamos a favor en contra do club, é que nós, a todos os clubs e a todas as asociacións que traballan por facer cousas para o povo de Lousame, para o Concello de Lousame, nós temos que estar agradecidos todos. Non digo porque vostede dixo que non estamos a pero non é que non estemos en contra, sino que todos estaremos ao contrario, recoñecendo o seu traballo. Vamos a ver. Decreto 415. Aquí a aprobación da solicitud do Plan Provincial de Medio Ambiente, non? Da Diputación. Pero todavía non resolveu. Non se resolveu isto, non? Non. Vale. Hai dous pedidos, unha
xunta, que non recordo o nome que lle dan, porque todos son siglas ahora, e o PAN, estamos por resolver, e todos son de contratación de persoas. E tamén, non, o PAN tamén é de obra é contratación para o que sea acondicionamento de zonas de redes, para obras de saneamento, depuradoras, tuvo que ser relacionado con o medio ambiente, pero está sin resolver. E me preocupa tamén porque non queda moito de exercicio 2016. 429. O sea, aquí hai unha resolución da alcaldía por unha solicitud do director do complexo medioambiental, Jacobo Patiño. Pode saber a que é debido esta petición? La petición, por favor. El acceso a los presupuestos desglosados del municipio de los años 2015 y 2016. Sí. En concreto, la determinación de los importes considerados en los mismos relativos a los ingresos de tasas de basuras y a los gastos del servicio a la Mancomunidad Serra do Armazo. Pois esa pregunta había que dirixirla ao señor Jacobo Patiño e a súa empresa. No, pero Imagínome, claro, ela pide esa documentación é pública, o cual os orzamentos son públicos. Non sei, se indicación dos orzamentos. Eu imagínimo que será para intentar o de sempre. Recurrir o recibo de lixo para non pagar tampouco os impostos. Pero como están pagando, xa se perdeu 2 veces, ganamos 2 veces ese recurso, pois esperemos que teñamos a non a sorte, sino a razón e a xustiza de que se siga pagando. A Brigada de Incendios contratou o segundo 8, non? Sí, onde este o decreto, señor Fardela? No, o decreto, verdad que non tamén non. Porque chamou a atención de que 3 persoas se deron de baixa, que vai contratar a outras 3, non? E entonces a Brigada de Incendios a subvención vende da Xunta de Galicia, pode ser. E entonces contratamos agosto, setembro e outubro. 3 meses, non? Mismo cando vemos actividade... Prevención é que teñen que facer. E van aos incendios, non ten que ir todas as cuadrillas, forma parte de que as outras cuadrillas da Xunta que están funcionando. Vamos a ver, ahora temos aquí varios decretos, por exemplo, 439, 440, 444 e 445. Son facturas de gas natural fenosa. Hai uns importes aquí seguimos considerando excesivos. Eu non sei, usted leva falando tempo de que se iba a facer unha auditoría. Bueno, pois, ao meu pagar por consumo de alumeado público de 13.293 unha factura pareceme excesivo. En outra factura pagase 3.500. Bueno, alumeado público, estamos falando de alumeado público. Pero ponen varias. Sí, no, varias poñenas todas. A de 3.400 tamén pon varias. E pon maio do 16. E a de 13.000 tamén pon varias e pon abril do 16. O sea que a mí gustaríame que, vamos a ver, estes importes, CPI Fernando de Castro 2.290, por exemplo, na factura do 13 do 4. E o outro 2.100, 11 do 5, quero dicir, vamos a ver, hai uns importes que eu considero, pareceme un pouquinho excesivos, se é que se vai facer esa auditoría, canto antes a ver se podemos reducir esos costos. O estudio da facturación xa se fixo, e xa se reclamou ese exceso que deu facturación, pero non de consumo. É dicir, algo dos que ustedes están nomeando aquí, a nós non nos parece moito que teñamos que pagar luz, por suposto, e sempre que se pode revisar, mellor. Pero, por exemplo, no que se refire usted ao centro educativo, pois temos comedor, temos aparellos eléctricos para unha nevera industrial, e eu que mandei facer un estudio desa nevera industrial por se hai algo que non este ben que este producindo un gasto excesivo, pero senón todo o demais foi revisado. E a mellor sería por ter un contador. Eu considero que, por exemplo, o recibo de 3.481 corresponderá a 2 meses. Sempre. Vale, entón, sempre non, porque este de 13.000 se corresponde a 2 meses e que... O problema maior que temos que estábamos falando mañá na secretaría, estaba falando a secretaria con a responsable de contabilidade,
aparte, non é o mesmo tema, é o descontrol que teñen as eléctricas en mandar a facturación. Entón temos que devolver moitas veces, que volvamos outra vez, porque non corresponden a que manda papel, que te manda en formato digital. E a parte de isto produce moitísimo traballo administrativo e a veces é imposible de facer e de como proceder. Incluso temos que devolver algunhas porque non corresponde unha ca outra. Con respecto ao gasto de 3.000 e pico, que corresponde? Que quería decir que de 3.000 e pico? No, que vamos a ver, si iso é de 2 meses alumeado público, supoño que a de 13.000 será de 2 recibos, por menos. Depende de onde sea ese alumeado. Pero sabe que pode facer? Vamos a ver, solicitar a documentación de gas natural e mirarla e revisarla. Están aí as facturas para comprobar. E agora tamén a próxima xunta de goberno non vai dar tempo, creo, non mirei finalmente convocatoria, pero senón a seguinte imos a quitar a contratación de enerxía eléctrica para conseguir o precio de mercado máis baixo neste momento, máis baixo que podamos neste momento, e aparte porque hai que ir quitando todos os contratos, a medida de que podamos facelo nas posibilidades do Concello. No decreto 447 hai unhas partidas de desbroce campo de fútbol, non especifica cal, porque como temos 2, gustaríame... Son varios desbroces, o desbroce nun camino... 1028... Pois hai que mirar onde, nas zonas as que foi. José Manuel Figueira Cés, e despois hai uns desbroces tamén San Xusto, no Sendeiro, nas escaleiras. De todo. Unha obra que se fixo, perdón, no 450. Hai unha obra onde se fixo varias filtracións de agua de senda, varias. Aquí unha factura de excavacións de Aituñas. Reparacións varias, infiltracións de agua de senda e varias. A ver se teníamos un pouco esa factura. El Sende. El Sende, sí. Sí. A ver, hai que mirar, unha das actuacións que hai en El Sende é no curso da carretera desde a aldea principal, aí por o acceso á aldea, o acceso desde a carretera general. Pois aí os tubos que conducían a agua eran de formigón, nas unións estaba habendo pérdida e iso fixo que se barrese terra e se fundira a carretera. Pois o carril todo, abreuse toda esa entrada e se volveu a pavimentar, se fixeron os tubos e se volveu a pavimentar. Pero non se limpiou o canal. Que canal, se tirou de riego? No, que hai na carretera, ali na entrada de abaixo onde estaba a Marquesina antes, hai un canal ali que... O canal é un canal de riego, que se ustedes se refire, e é dali para baixo. Vale. É unha niñez, pero a mí gustaríame que nos explicara o trazado do escudo do Concello de Lousame, isto que heráldica ou... Que estaba digitalizou os un trazado. A persona cando pon a factura, describe, a persona consumida describe a factura. E hai unha factura, seguimos con publicidade, facendo publicidade, nos alnés, non? Agora de San Roquiño, fixamos agora mesmo, como usted pudo ver. Pero esta é do 25 de 6, non creo que sea de San Roquiño. Non sei cal é esa. Emisión, campaña publicitaria e promoción de fiestas populares. Vale, pois miraría cal que corresponde. Pero todas corresponden a unha será anterior. Si se presentou en xullo, de unha festa anterior. Non sei mira cal é. É que non recordo todos os decretos, son un montón. Dígame o decreto. Temos varios. Temos a Borgosa, temos moitas festas populares. 450. E algunhas como a de Fuime, pois esperemos que recupere a relevancia que tiña na comarca e para que intentaremos axudarlas. Bueno, aquí hai as facturas de gas natural, pero bueno, sigo insistindo no mismo, non? Porque na 479 e outra que, bueno, seguimos con os importes que nos consideramos que son excesivos de consumo eléctrico. Vamos a ver. Entón, eu gustaríame saber
se a todos os clubs se lle financia o transporte das temporadas, por exemplo, neste caso, aquí temos unha factura do transporte de Sende, temporada 2016. Do ocorrido non vexo, por exemplo, non me aparece, perdón. Eu, que teña constancia, aos clubs se lle dá unha subvención desde o Concello, de 2.000 euros, tanto un como outro. Entón, a miña pregunta, se isto entra dentro desa subvención ou é outra subvención aparte. A ese club nunca se subvencionou o transporte cando estaba na categoría que estaba anteriormente. O ano pasado, ao subir de categoría, os traslados que teñen que facer son a Concello que está moito máis longe do punto onde eles, ao lugar onde pertence. E entonces, erales imposible, solamente ese ano. Os viaxes que eran moi longos non nos podían asumir. Os demais, porque dependendo, vostedes sabrán mellor que a mí, que seguramente que ese deporte controla das ligas, seguramente que domina máis, ben, pois sabe que se subes de categoría, xogas con outros equipos e as distancias moito mellores. Si quere, e vou pedir, aparte que non lo pasen, está de todos os lugares onde foron e onde están para que se posen en paralela, porque eso sí, outro non. Senón non podían, tiñan que renunciar a xogar nesa liga. Este decreto 520 é o que estamos falando e vamos a ver, ese mismo decreto debe ser porque como gastamos pouco en corriente ou temos moitos fallos de corriente, compramos un generador. Pregunto, para que ese uso se destine ese generador? Vamos a ver. Creo que, con ocasión de unha moción que presentamos aquí, que aprobamos conxuntamente, se fixo alusión aos roubos que levamos sufrindo durante os últimos anos. E unha das cousas que foi... Pero sigo dicindo, para que se usa? Para, pois, para moitísimas cousas. E agora os pregunto, agora non lle vou enumerar, pero cada vez que lle pidan o generador ou o levemos, lle vou ir facendo unha relación para que para pasarle. Cada vez que lle o generador, lle paso o generador. Sí, sí, en que se usa? En que se usa? En que se usa? Sí, sí. Pasamos as preguntas ou... Sí, pode, sí. O generador utilízase porque cando están en obras onde non poden tomar corriente para usar un taladro, para usar un martillo, para utilizar todo o funcionamento eléctrico que non pode conectar Para a correr de obras. Claro, as obras non se trasladan en días, utilizan para eso. Pero por lógico, vamos, é que o xeiro para empezar parte. Se lle dixe moitas veces que... Parte. Porque dos e cualquier cuadrilla que temos que utilizar. E para máis cousas. E tamén cando vamos... pero non, o parte de cada actuación, eso é o mellor. Cando hai un edificio, que en ese momento non hai luz, pasou nunha vez, non había luz eléctrica, e hubo que haber un acto a 7 da mañá no que eu fun, creo que xa mencionei tamén aquí, tamén se foi bien que se comprou ese generador. Elevamos o generador para poder ter luz para o pozo, o que suministra agua, etc. E para máis cousas que esas. A 7 da mañá? Sí, señor, había na noite, había unha parte de compañeros seus. De todos, había compañeros de todos, porque había moitísimas xentes. Mas podo preguntar? Acabou os decretos, non? Sí. Se deixa interpretar os compañeros pelos decretos, da resolución da día, se hai alguna pregunta. Eu Rosso, teño preguntas. Preguntas na orde que queira, a mí me da igual. Vamos a ver. Eu gostaríame que nos explicara vamos a ver, o camiño, estamos falando do camiño de Santiago, o Portus Apostoli, ou ben o que plantexa vostede. Ai, Dios mío. É que hai precisións, non? Non, por favor, eu estou preguntando, despois estou... Precisións non, non plantexo. Eu represento, neste momento está dentro de moi pouco. Siga, por favor. Por exemplo, non diga que eu... Pero entón, que non plantexou logo? Pois unha asociación, grupo de hai xente. unha asociación, pero Sí. ao frente de que neste momento está vostede. Sí, señor. Vale, Eso sí que é unha precisión. Vale, pois entón, me parece a mí que Venga, avancemos, non por favor. é rei. Pregunta. Vamos a ver, a mí gustaríame saber que interés hai na proposta que se fixo de levar o camiño por o río cando o camiño original, en principio, vai por outra zona distinta e pasa a unha distancia non excesiva do que é o costeiro, non?
o camiño original, digamos, que está documentado, pois pasa preto ou polo interior de 3 lugares do concello: San Xusto, Saudeiro e Barro. Eso está documentado. Entón, a miña pregunta é que interesa hai de que eso agora fagamos unha alternativa a eso. Por outro lado, non nos encaixa, e non sabemos por qué, porque se dixéramos, vamos a ver, hai unha distancia grande ou hai algo que diga en concreto algún, se usted me pode aportar alguna documentación conforme por aí pasaba ou se facía ou, pois bueno, se non lle vexo objetos ao plantexamento que se desarrolla nesa asociación, non? Entón, bueno, pois gustaríanos que nos explicara. É que se mezclaron tantas cousas nesa exposición que hai como el habla de contestación. Primeiro, a proposta de modificación non a fixo a asociación. O Camiño de Santiago hai unhas propostas, hai unhas teoricidades, pero iso que non ten que está estudiado é patrimonio, que non coñece patrimonio, e quen vai a dar e a marcar e a autorizar despois ese camiño vai a ser os expertos en camiño do patrimonio, como un BIC, porque o camiño, se se chega a recoñecer, é un ben patrimonial, non? A conservar. Entonces, no traque, que pasáronos un track a todos os concellos, e nós mirámoslo, e intentamos tamén, desde esa asociación, que todos os concellos se miraran. Entonces, donde remataba, nos temos que contactar para ese trazado, o concello que nos antecede e o que nos sigue, porque son o que temos que enlazar, vale? Entonces, aparte por onde viña o concello anterior, que é o de Noia, nos temos que enlazar con el, e por onde subía o track que nos mandaron, era todo pola carretera general. Claro, antes, cando ese trazado estaba en vigencia, non había nin o tráfico, nin o asfaltado, nada, había outro tipo de camiño por percorrer. Entón, en vez de ir por todo ese trayecto por carretera hasta pasar todos os outros, non Següeiro, en Següeiro pode volver a pasar, non sei, non nos metemos. Simplemente se modificou a subida de San Xusto e a conexión con se baixa, se atravesa por unha pista que xa hai, e a parte por debaixo do río, non pegado ao río que está sin arreglar, senón por outro, se desbrozou, e pasaron todos por aí, e se fixo todo o que nos mandaron, que tamén facer unha sinalética profesional para que toda a xente mandaron, todo o mundo nos solicitou, da xente que fixo ese día o camiño, entón son cousas distintas, unha é o que fixo cada concello e o fixo cada un deles, Brión, Rois, todos fixeron as súas aportacións e as súas modificacións que consideraron ese tratado, porque aí hai sitios polos que non podían xa atravesar, non hai ninguna outra modificación, e a aprobación definitiva virá cando se ha estudiado o miren, porque ali xa fomos foi unha persona dunha asociación no patrimonio, e eles están estudiando e con toda a felicidade, mirando o camiño, e logo virá o trazado definitivo. E non mezclar Portos Apóstoles non é efeméride dun concello. Portos Apóstoles non é nome do camiño, senón é efeméride dun concello que é genial e que ten que durar porque foi unha concesión que lle deron un momento, verdade? Non vamos a poñernos agora aquí a mencionar a historia, non? Eso é algo que está dentro do camiño, que é importantísimo para o camiño, que pertence a un concello. Pasa por Bousame, vai a Brión... O camiño de Santiago. Ese é o camiño de Santiago. O digo Portos, Portos é o porto do apóstolo, en latín porto, do apóstolo. O porto do apóstolo é Noia. Si, pero non morre Noia. E é o título. O porto. Sigue o camiño. Pero é que o Portos Apóstolo é unha cousa e o camiño é outra. O que está desenrolando o Portos Apóstolo é o camiño de Santiago, non? Falamos disso en outro momento. Non, eu teño clarísimo. Cal é o interés, por eso digo, si non hai ningún porque, interés. vamos a ver, esa proposta que está feita cruza 3 lugares do concello e aquí non cruza ningún. Por qué? Porque só cruza o que é o Nos, a única modificación que fixemos é, en vez de facer a subida parte da carretera... parte de Sampaio, e aquí hai as dúas alternativas. Sampaio é de Noia, non? Ou era, foi pouco. Eu invito, que cando haxa unha reunión de todas as persoas que están traballando polo camiño, de todas, os concellos, os alcaldes que estiveron en Noia reunidos, que sería para firmar o convenio, o camiño, que todo, e ese día foi onde se unificou para poñer esa
señal que mandaban e protestaban tamén todos os concellos porque lle foran a marcar antes o seu camiño, se non era por aí por onde iba, vale, se todo ser para isto, mellor que aquí, creo que é importante que vostede un día o invito a esa reunión e expón eso nesa reunión, que lle digan os expertos, nós non temos ningún interés máis que en vez de ir por unha carretera asfaltada, subindo toda unha cosa dende Noé, pois ir por cerca do mosteiro que tamén ten un significado importante no camiño. Non evitamos que pase por outros sitios. E os camiños teñen afectación, señor Paradero. En Vilacova hai unha pista que usted dixo fai xa desde o ano pasado que se iba a abrir, unha pista de unha parcelaria. Sí. Para cando vai a ser? Tan pronto se pode, señor Paradero. Tan pronto se pode? Claro. Vale. Tan pronto se pode. Eu vou facer esa pista porque hai que arreglala, pero tan pronto se pode. Hai unha pista que está no cruce da carretera de Diputación, da carretera local de Porto da Botalla, e que vai en dirección ao colexio e a piscina municipal. Sabe de que pista lle falo? Unha pista que arranca mesmo onde está, bueno, esa famosa rotonda, ou semi-rotonda que hai, que vai para o Grande. Sí. Ben, aí estáse producindo unha serie de recheos, ten usted constancia dos mesmos? Mira, aí se teñen permisos, non hai que investigar os recheos. Todos os días está pasando moitos puntos de concello. Pero que non é todos os días, iso xa é un tempo. Por a pista que sube xusto perpendicular a onde estaba a rotonda. Sí. Xusto de frente a que sale o magazín. Xusto de frente, sí. E máis hai vehículos ali abandonados. Un vehículo abandonado. Sí. De cando roubaron todo o cable de telefonía. Bueno, digo eu si... Sí, habría que pedir responsabilidades a quen Sí, detivo sí. a esas persoas abandonaron o coche e nos fai que o retirar ese coche sea a cargo do Concello, porque iso tamén nos acaba de pasar con outro vehículo nun río e que tes que facer un trámite de meses para que o consorcio se paga a cargo dese vehículo e facer instancias, porque senón sempre o Concello que ten que acometer ese tipo de... que hai que facer o posible porque sean outros os que asuman polo menos o custo. Vamos a ver. Eu sei que son moi pesado, pero hai... O tema dos alcantarillados, eu penso que temos que enfocalo dunha maneira seria e tratar de resolver ben sean os que están sin facer e ben sean os que están a medio facer, non? Porque, vamos a ver, hai sitios que faltan casas por enganchar, no sitio 3, no 5 casas, Por exemplo, a Rixón, xa está metido no proxecto, Fernando, todos temos unha. Fernande, Gandarela, aí hai casas que están sin enganchar, por exemplo. E casas que non van poder enganchar. Despois hai sitios como a Filgueira, que está sin saneamento, Xestoso, Alariz, Burzó, Frime, Alarica, Fontefría, Largos, Feito. En San Xusto tamén ten unha parte que está sin comparable. Quero dicir, vamos a ver, nos tempos en que corren é unha necesidade primordial e máxime xa que queremos alquilar casas vacías e que queremos poñer en valor para que a xente veña a vivir, se non lle damos os servicios, malamente vamos a traer xente ao Concello. Ben, con respecto ao saneamento, vale? Aparte me gusta que mencione, creo que todos os anos temos como actuacións en saneamento, todos os anos e dende o principio, e aparte vou a traer toda a inversión feita en saneamento e todos os saneamentos feitos nestes anos, vale? E con respecto de Serbia, pois pode saber que está o proxecto presentado, que vai facer algo de Galiza, vai ser ela que contrate tanto de Serbia como de a Filgueira e o Seixido. E aí habrá que facer varios tramos, igual que no campo de fútbol, señor Paradero. Primeiro farase o que é a carretera principal, xa lle dixen, e logo irase e se conectarán todas as carreteras, as casas de dos Seixidos e vivendas hasta chegar a Filgueira, e logo habrá que ramificar por dentro da aldea, porque ten diferentes baixadas esa aldea. Vale. E unha Baixón, pois hai unha das casas que se fixo e se meteu nunha subvención tamén, esperemos que veña aprobada, creo que é justamente nun dos plans da Xunta ou de Vido que está por resolver. E unha das casas é para 3 casas, ou se se queda sin facer dentro dunha aldea un tramo é por algo, é por a súa ubicación con respecto á depuradora, os ríos non se poden baixar, non? Entón, hai casas que están máis baixas que o punto de vertido. Hai unha casa aí, de todas as que se van a facer, que
casi imposible. Habría que poñer un bombeo individual costosísimo solamente para esa casa. Entonces, a veces é mellor, en algúns casos non se pode. Hai un sitio, en concreto en Gandarela, hai 3 casas a pé de carretera que sería fácil de enlazar e baixalas a un registro que hai por un camiño público. Bueno, pero separado, eso será... As que son fáciles se van a facer. Estamos facendo todos os anos un montón de saneamentos, inversións en saneamento. Acabamos de anunciar agora a depuradora das Cavia. Eu volvo a repetir, está... E hai máis actuacións en saneamento este ano. En depuradores, aparte deses 2 elementos grandes que lle acabo de mencionar, que era super reclamado. Este ano, pero xa está adjudicado e firmamos o convenio. Agora xa é cousa de que xa na contratación. Esa obra está... Para mí, teño que empezar a pensar en outros, porque esa xa está aprobado. O Concello firmou o convenio con Aguas de Galicia e agora ten que contratar a Aguas de Galicia. A obra xa está. Non la temos que contratar nós. Vamos a ver, estás facendo unha obra aquí ao lado, un centro de saúde, esa obra paga a Xunta, non? Sí. A Consellería de Sanidade? Claro. Sí. Entón, quero entender de que por fin a Consellería... No. No? Ah, vale. Porque son dos trámites diferentes. A pregunta é se asume todos os custos, porque non acabo de deixar acabar con esa pregunta. Digo para que recolla ese Entón, xa non gastos aí. No, e se está facendo ahora mesmo o que se vai cambiar a coberta, as filtracións, os canalóns, e se vai a pintar o exterior, e tamén no interior tamén a pintar algúns espacios. E se está, non quero decir o que, están estudiándose tamén por parte da Consellería de facer unha actuación interior, pero están evaluando a ver se lles dá tempo dentro deste ano de outro tipo. De paso, podíanlle meter unha partida máis e que nos pagaran os gastos que vamos pagar. Pero non vai ao mesmo partido, son distintas cousas. E para eso nós tamén temos que... Sí, os pedidos xa está, fai tempo. Vamos a ver. Fai pouco estuvo o Conselleiro de Educación tamén no colexio, non? Sí. Un día por la tarde visita de obras. Visita de obras. E logo, por que non se trata de que os rapaces durante o inverno poidan salir das clases cando chove e ter un sitio coberto acondicionado? Vamos a ver. Eso está super comentado con todos os colectivos e creo que é fácil de entender. Dende que asumín o papel tanto de concelleira como o que ocupo agora, de alcaldesa, o colexio foi unha calidade de cada ano se fixeron actuacións. Cando chegamos aquí, había goteiras no polideportivo que entraban por todos os sitios, incluso se estropeou o pavimento que era novo todo o suelo. Se arreglou o polideportivo. Despois se adecentou unha aula, bueno, por parte do Concello, un montón de actuacións menores, mantenementos de aulas interiores pintados, as pitorías que non había, pois se cubreu, non lle podo nin enumerar porque algún seguro que se me olvida. Pintado de todas as aulas a primeira vez, cambio da instalación eléctrica de todo o edificio, cos falsos teitos incluídos, vale? Entón, creo que todas as actuacións, igual que nunha casa, hai que priorizar. Se temos goteiras, e se nos vai a estropear todo o que temos por debaixo, polas goteiras de instalación eléctrica e de falsos teitos, que hai que cometer antes? Eu sei que, e falo agora de non ter espacio coberto, sei que espacio coberto demandan os pais, algúns pais, e o centro tamén. Pero tamén recoñecen o centro e parte, bueno, as persoas que eu falo da APA, ainda que tamén reclaman esa instalación, é que antes hai que non ter goteiras no edificio, e que non nos escape o calor por unha coberta que ten máis de 40 anos. Máis de 40, desde o inicio, o sea, desde que se construiu ese edificio. Máis de 40 anos. Entón, agora se cambiou a coberta. Creo que era moi importante para todos cambiar esa coberta. Tamén antes se fixo unha obra importante, que foi o de facerlle un peche ao colexio que estaba arriba do terreno que caían continuamente trozos de terra e desperdicios de outras instalacións. Se fixo unha rehabilitación, se fixo actuacións. Esa xa está na Consellería pedida, xa está feito o estudio. E veremos para o próximo ano se seguiremos pedindo esa si é prioritaria ou se pasa alguna outra cousa que esperemos que non, que sexa prioritaria esa. Vale? Porque nunca se sabe no que. Levan 12 anos gobernando, en 12 anos... No centro educativo se fixeron moitísimas cousas. Será vostede a única persona que non recoñece. Vamos a ver, gastouse máis no campo de fútbol que se puxo ali abaixo, que se detraxo terreo do pertenecente ao Concello, vale? Ao Concello. O colexio. Dixo moi ben vostede o colexio. O Concello. O colexio. Porque aquilo chamábanlle a Horta das Manzadas. Os veciños de Cruído. Que sea do Concello, é 3/4 do mismo. Entonces, máis ao favor de que
a inversión que se fixo ali ahora mismo era mellor haberla feito con fins de que os rapaces que están no colexio poden disfrutar dun espacio. Para non confundir a poboación Eu non confunda nada. e aclarar as cousas, hai diferentes convocatorias en diferentes consellerías e non ten nada que ver, e esa sale unha subvención para césped artificial, sale unha subvención de deportes para instalacións deportivas, ou vas a Consellería de Educación a pedir inversión para o teu centro educativo. E entonces, si se pediu a Diputación para césped, só se pide a Consellería de Deportes para facer o muro do campo de fútbol, e antes tamén, nin a Consellería de Deportes nin a Diputación para césped artificial o iban a poñer no campo de fútbol. Se pode confundir o que se queira, pero esa é a realidade. Non é confundir. Deixeme rematar, por favor. Sí. E en educación, todos os anos, desde que son alcaldesa e antes tamén, todos, e tamén cando estuve en outros sitios, sempre estiven pedindo cousas para ese centro. E todas as persoas, menos vostede, que estiveron no centro, así o... No, porque o trasladan, e o trasladan por as persoas que van ao consello escolar, vale? E que hai que seguir facendo... No, que trasladan, vale? Nunca satisfacción, pero sí o recoñecemento de que sí, todos os anos se están facendo cousas. Nos piden que arreglemos a pista, nos piden que pintemos o corredor como este ano, e se deixa o mes de agosto dos operarios para que vayan a facer esas actuacións. Sempre. Hai que mirar se tamén era así noutros momentos. Pero eso sempre, desde que estamos aquí e ocupei a Consellería de Educación e desde que estou de alcaldesa, sempre, sempre, a Consellería de Educación, sempre. Pero eu sei que estou falando e non vou entrar si que entrar, e vamos a seguir reclamando, e o que queren é non que non teñan sitios cobertos para xogar, sí que teñan sitios cobertos para xogar. O noso centro educativo conta, pero eles queren outra cousa, conta con 2-3 espacios cobertos. Unha pista na parte dianteira do centro, unha pista no lateral xunto ao parque infantil e un espacio, como se di, na entrada que ten porche, vale? Que pasa? Que hai unha zona entre o comedor e a entrada do cole que se ampliou outra actuación cando se tirou se arreglou outra parte da cuberta e se tirou ese aumento que había da casa da conserxe, que se ganaron un montón de metros aí e luz para ese espacio que se nota un montón, pois queren ese espacio interior, queren cubrirlo pois da maneira que sexa máis estética posible. Para que cando salen do autobús estén aí debaixo, ou cando salen do comedor estén aí debaixo, en vez de ir a outros patios, pero non que non teña ningún patio coberto. Eu dixen que lle faltaba pero está, non vamos a entrar, eso, lle falta espacio coberto, pero lle falta para a entrada, vale? E eso, vostede escolla na súa casa entre facer un porche coberto ou arreglar o tellado que lle mete auga. Vostede faría exactamente o mismo que eu porque considero unha persoa de sentido común. Segunda pregunta. Por min a que... Non sei nove que queira, non me da igual. Bueno, a cuestión xa se falou no anterior pleno, vai sobre as facturas da luz da mina. Mire, respecto a facturas da luz da mina, me gustaría que viniese o día para que me explico. Hai unha corriente, nesa factura que hai do montador, pois está contratada con contrato trifásica, que facía falta para uns elementos que hai nos edificios que necesitan esa enerxía, vale? E si que hoy en día, pois o vemos. Entonces, esa é a que xa simplemente por o contrato desa enerxía, por ese tipo de contrato, o que se paga sin consumo xa é máis elevado que se é de outro tipo de suministro. É a razón pola cal veñen 12 kW, ou estaban 20. Pola cal estaban contratados 12 kW. Esa é a razón. Por un taller. Vale, pero referente tamén aí, que estou mollando aí as facturas que nos deron. En parte, vamos, os que han solicitado retirar as operacións en parte, ainda faltan cousas De nós, faltan. Facturas daqui para atrás, vamos, temos a partir da data de 9 do 15, pero bueno, faltan daqui para atrás. Solicitamos o ano completo, o ano... Sí, pero lle pasaron as que tiñamos nese momento que lle comentaron, ahora recordo, que non recordaba, que as facturas as tiñan os que estaban estudiando a facturación eléctrica. Sí, vale, pero falta. E se nos foron devolvendo, lle fomos dando iso. Vale. Pero como chama así a atención toda a constancia que, por exemplo, no decreto do resolución 439, sí, ven 400,59 euros de consumo eléctrico en minas. En cambio, na factura aquí de Fenosa, na real, aparece en 45, non sei, 45,04.
Eso Esa época... hai que mirar en contabilidade a que facturas corresponde ao decreto. E agora non lle podemos responder a eso. Pero seguro que, seguro, Non lle pido que Que me responda ahora, pero gustaría sí. que me aclarara eso. Sí. Se claro que son válidas. sabe moita atención. Porque van agrupadas. Cando vostede ve que se paga unha factura, van agrupadas varios contadores. Eu le puxo o título de unha que son varias facturas. Entonces, eso comprobar en contabilidade, as facturas van incluídas nese decreto. Vale. Xa sei. Vale. E tamén despois, porque en principio